Bueno, bons días a todos e a todas. Pasamos a celebrar a sesión ordinaria do Pleno do Concello de Trazo na data do xoves 6 de febreiro de 2025. Coa seguinte orden do día. O punto número 1 é a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se recibiste as atas. Vale, pues procedemos á votación da ata da sesión anterior. Votos a favor? Abstencións? Unha abstención? O punto número 2 é incoación de expediente de honras e distincións para a concesión do título de filla predilecta do Concello de Trazo a dona Rosalía Morlán Vieites. Como todos sabedes, a Rosalía Morlán Vieites é unha persona que naceu en Trazo. Naceu o 19 de decembro de 1959 e vive na aldea de Vilariño, na parroquia de Trazo, ata os 6 anos. Tivo que trasladarse a Santiago, onde sigue a día de hoxe. Rosalía Morlán desenvolve o seu labor profesional como supervisora de enfermería no Hospital de Conxo e tamén como profesora asociada de Ciencia da Saúde na Universidade de Santiago de Compostela. Estas dúas facetas fan que sexa unha persoa moi valorada e querida tanto no ámbito hospitalario como na docencia. Ademais de enfermeira, Rosalía é unha poeta que frecuenta o ámbito da literatura infanto-juvenil e tamén ten algunha obra para persoas adultas. Ostenta tamén o cargo de secretaria na Fundación Neira Vilas e nos últimos anos colabora cos diversos centros educativos achegando a súa poesía ás crianzas. Trazo é algo que ten sempre moi presente, a terra onde naceu, é unha persoa que leva o noso concello por onde vai, alá a cada libro que presenta, a cada sitio que vai, sempre ten a Trazo na súa memoria e no seu corazón. Por lo tanto, para o noso concello é un orgullo e é un honor contar con unha persoa que nos dé a coñecer fora do noso concello. En todos os lugares de Galicia, incluso estuvo en Barcelona e falou do noso concello. Para nós é moi importante ter unha persona desa relevancia. Ven valorando o concello en diferentes campañas de sensibilización tamén en materia de igualdade e prevención de violencia de xénero. Participou en cada acto que cando se lle pediu, ela sempre estuvo aquí, tanto a nivel en temas de igualdade, no colexio, sempre estuvo, cada vez que lle pedimos, sempre estuvo disposta a botar unha mano. Tal como acreditan as persoas entrevistadas, Trazo non só aparece de forma explícita ou implícita no libro de Rosalía, tamén que ela mesma fai profesión de fe, manifestación de gozosa dos seus vínculos e do cariño con Trazo. Por tanto, na súa percepción pública, como figura intelectual, como na súa vida privada. E, por último, que para min é a principal, compre destacar a calidade humana que a veciñanza e persoas próximas á súa contorno califícana como dunha persoa extraordinaria. Boa e xenerosa, unha gran vocación e amor ao seu traballo e unha inmensa rede de afectos ao seu corazón. Visto o informe da técnica do Concello, e con todos estes antecedentes que dixemos, o nomeamento de Rosalía Morlán como filla predilecta de Trazo constitúe un merecido recoñecemento pola súa trayectoria persoal e profesional. É unha figura singular, clave no eido sanitario e literario da nosa contorna, que servirá de referente para as novas xeracións e contribuirá á cohesión social e ao desenvolvemento cultural do noso concello. Por todo o anteriormente exposto, esta instructora propón a Alcaldía procede a realizar os trámites oportunos para o nomeamento de Rosalía Morlán Vieites como filla predilecta do Concello de Trazo. Dito todo isto, procedemos á votación para nombrar, como ben digo, a dita escritora e enfermeira filla predilecta do Concello de Trazo. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade.
Bueno, pois por unanimidade queda declarada a filla presidenta do Concello de Trazo, Rosalía Morrón. Quería comentar algo, porque, bueno, sí que me toca tamén un pouco de cerca, porque coñezo a Rosalía. Espera, César. Coñezo a Rosalía desde cativo, temos familia en común e fomos, moitos anos á festa xuntos. Conozo desde que eu teño acordo de ir a Rosalía, acordo de ser debates que había, non hai moita idea política, non é? Sempre se debatía ali na mesa. Eu era pequeno, non entendía, pero chamaba a atención como falaba ela, porque eran todo homens e só era ela a muller. Rebatía a todos. Conozco toda a historia, tanto como escritora, como persoa, como por todos os movimentos feministas nos que se meteu, nos que apoiou a todo. Entón, sí que creo que é merecedora desta honra. Nada máis. Dende a corporación agradecemos tanto ao BNG como aos outros grupos, ao PSOE e por Trazo, que chegáramos, polo menos en este punto, que fose por unanimidade, para nós é un orgullo e creo que realmente o merece. Bueno, tamén quería, se podo, decir algo. Sí. Bueno, creo que tamén, si se merece, é unha persona merecedora de tal distinción, naceu en Trazo. Gustaríame saber tamén se vos sodes coñecedores e lectores das súas obras. Non sei se o Concello de Cultura... temos os libros na biblioteca, están todos os seus libros. Son coñecedores das súas obras, porque opino tamén que unha maneira de poder poñer en valor a unha escritora, como é este caso, pois é comprando e lendo as súas obras, non? Sí. Con isto tamén quero que a ver si de unha vez por todas se me quita a mí de encima o xamenito de que non vivo en Trazo, non? Xa que esta persona é nombrada filla predileta do Concello de Trazo e non vive en Trazo, pois a ver si se deixa de juzgarme a min por ese motivo. Home, non sei moi ben a que ven isto, porque, como sabe, usted ainda está a tempo de ser filla predileta de Trazo. Non aspiro a tal cousa, Digo, porque non sei que... Eu só aspiro a que se deixe de meterse comigo por parte de mentira. Seus concelleiros. Será mentira. No, pero bueno, quero dicir que usan como arma política a nivel personal, é un tema personal que usan como arma política. Como non hai outro argumento, pois usan eso. Mire, estamos falando dunha persoa que non é política, non estamos falando dun persoeiro político, non estamos en eso. No, pero bueno, estamos falando do acto en sí. Non podemos mezclar. Do feito en sí, vale, do feito en sí. Eu votei a favor, estou a favor de que se haga filla predileta. Eu agradezco. Pero bueno, tamén quero que se teña en conta o resto. Non sei que ten que ver unha cousa con outra, realmente, non ten nada que ver. Para mí, é a miña forma de pensar, respecto a súa, totalmente. Pero realmente creo que eso non ven a caso aquí, non ten nada que ver. O resto, cando estamos os políticos peleándonos uns cos outros, utilizamos as armas que podemos, usted sabe ben. Entonces, eu creo que non ten nada que ver, non podemos compararnos ningún de nós con Rosalía, con todos os meus respetos. E digo yo, en ese sentido, creo que a día de hoxe non temos ese nivel, non temos un nivel cultural ni profesional. Cada unha ten a súa profesión, eu non me meto neso. Valórase a súa poesía, eu de feito leín algúns dos seus libros, pareceme moi boa escritora, estou de acordo, votei a favor, pero bueno, é un tema que me chama a atención que unha persoa que con 5 ou 6 anos foi de Trazo, se nomea filla predileta de Trazo, pois, bueno, pido que se teña en conta, nada máis. Vale. Jorge, algo máis? Bueno, sin máis, pasamos ao punto número 3. Bueno, o punto número 3 é o pós, imos co pós social. Sí, no pós social supoño que tedes a documentación, verdad? Sí. Bueno, pois no pós social tengo 64.260,82.
Iso é a chega que temos deste ano, vale? Non sei se algún dos grupos quere decir algo. Non, eu... Eu pois que temos para os servicios sociais. Charo? Agora xa dá agora máis, pero... Sí. Non? Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? 3, verdad? Os 3 que estaba apuntando, sí. 3 abstencións dos 3 grupos municipales e o resto PP. Sí, ya no quiero decir el nombre porque no vayase. Despois cuento. Bueno, pasamos ao punto número 4, escrito da Sociedade Galega do Medio Ambiente sobre a reducción do canon do lixo. A ver, como ben saben, o canon subimos as taxas do lixo. Traemos esta proposta ao pleno para, máis que nada, para ver se tamén nos podemos implicar todos un pouco. Existe a posibilidade de que o Sogama nos reduzca o 5% no precio total da tonelada, pero para iso temos que cumplir un destes dous puntos que lles vou a ler. O punto número 1, que creo que para nós parece que máis se adecua a trazo, disminuir a entrega de residuos correspondentes á fracción resto nun mínimo dun 1%, o sea, no orgánico reducilo o 1%, respecto dos entregados no ano inmediatamente anterior. O punto número 2 é incrementar o mínimo do 3% respecto do exercicio inmediatamente anterior as toneladas procedentes da recollida selectiva de residuos de envases no contenedor amarelo ou de bioresiduos de orixe doméstica no contenedor marrón. Nós, desde o noso humilde coñecemento, parecenos que o punto que máis se nos vai adecuar é o número 1, intentar concienciar a xente, facer charlas e concienciación cos veciños para que cada vez boten menos orgánico no contenedor verde e menos plástico, porque, como ben saben agora, a reciclaxe non está ben. Bueno, trouxémolo aquí ao pleno para contar tamén con todos os grupos para axudarnos a concienciar un pouco a población, aos veciños. Entonces non sei se tens algo que dicir, César. Sí, está ben, está ben, por os dous ámbitos, unha de ser un aforro, e outro que tamén sei que o dos orgánicos ou o compostaxe, sei que iso había que concienciarse máis. Sí, bueno, decir tamén que me esquecía, perdone, acabamos de pedir unha subvención para pedir composteiros, a ver se con eso reducimos algo, tamén envases para aceite, que xa os temos, pero bueno, hai que facer un estudio. A partir bueno, esperemos que nos la dé a Xunta de Galicia, e a partir de aí faránse charlas tamén nas distintas parroquias para concienciar un pouquiño a veciñanza. Esa subvención de momento está pedida, non sabemos se nos van a dar ou non, esperemos que sí. Vale. Sí, digo que no rural temos máis facilidades para facer a compostaxe. Bueno, hai que concienciar a xente porque tamén somos moi cómodos e é moi fácil de tirar a basura. Con tal de que non meteran plásticos no verde, xa cumplíamos. Se cumplíamos moito, sí. É orgánico tamén nas aldeas. No rural tamén, se somos un pouquiño prácticos, non é necesario botar orgánico prácticamente, porque todos temos horda, todos temos animales prácticamente. O que non ten vacas, ten galiñas, eu creo que no rural é moito máis fácil, pero bueno, a concienciación eu creo que neste caso é moi importante, por eso decidimos traerlo ao pleno para, bueno, tamén para que estén enterados e para que nos boten unha man na medida do posible, cando haxa as charlas e iso nas parroquias, pois tamén que veñan e que participen é unha cuestión que todos debemos de involucrarnos por eso, Charo.
Pois, pola miña parte, todo o que redonde en diminuir a entrega de residuos, que se reduzca a entrega de residuos, e que todo eso redonde, ademais, en unha rebaixa do precio aos veciños, a mí tamén me parece unha boa idea. Eu tamén, todo o que sea mellorar por os veciños, eso non se sabe aproximadamente canto sería a cantidade. E sabe que vai para todo calculamos. En vez de cobrarnos el 100, nos cobran el 95. Falamos Pero unha un bonificación do 5%. 5% en las facturas de Sogama, que están siendo de 8.000 euros al mes, Ou máis, a veces 10. los meses de agosto y diciembre, 10, está claro. O sea, calculando yo así a grosso modo, de ver los años, las facturas, pues el 5% bienvenido. É unha cantidad importante. Claro, porque estamos hablando de números ya grandes, ¿no? Claro. Bueno, pois, sin máis, entonces procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Aquí no me confundo, ¿eh? Vale. O punto número 5 é o Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal. Bueno, isto son as obras que incluímos no POS. Supoño que se lles chegou tamén, chegou a documentación cas obras pertinentes. Sí. Bueno, de gasto corriente, para gasto corriente deixamos 248.976,40. E despois as obras xa vistes na mellora no núcleo de Vilar, en campo, e a aldea de Vilar, que temos aí en campo, mellora do camiño entre Xabestre e Oa, e a carretera que vai, que sale dali onde a iglesia de Xabestre, sale na da Chonia, e mellora do camiño entre o Estido e o Outeiro, esa carretera que últimamente tuvamos ali bastantes problemas porque baixa moita auga e traía bastantes pedras do monte, é moi necesario. Iso por un lado, iso suma un total de 316.746,37. Por outro lado, vai a mellora do camiño entre Berreo e Vilar, é a que salen... Esa cal é? Esa é que entra aí en Berreo, no Outeiro, pasas a Marquesina de Castelo, a primeira que á dereita, esa, que acaba na ponte, que vai hacia a Vilacide. En frente á casa de Pina. Xusto, eso. Si, está moi mal. Estamos cansados de bachealo, pero nada, non hai maneira. Entonces decidiuse meter agora. Ese camiño costa un total de 53.967,48. E logo me parece que xa va al complementario. E despois vai o complementario, sí. Despois vai o complementario 2025, que vai unha carretera en Sá, na parroquia de Benza, que, bueno, metiuse por ali a auga municipal agora fai, bueno, no verán, non sei se foi en agosto ou en setembro, está bastante mal, que custa un total de 24.939,83. Mellora de camiño entre Porto e Agurís, é un camiño que subindo da Pontalbar, ali do cruce onde están aquelas casas altas, empeza nese cruce e está a aldea do Porto, é un cacho pequeno. Ese custa 34.881,06. E despois a melloría esta daqui do Reindo, que tamén está bastante mal. E xa son 28.193. Un total de 88.013,93, que non sabemos, a día de hoxe non sabemos exactamente a cantidad que nos van a dar. En principio nós temos esta suma, bueno, tenemos a pleno estos e despois nos dan máis. Para que vayan máis rápido os proxectos que xa tengas aprobados, pero non sabemos a cantidad que nos vai a tocar de complementario. Eso hasta cara aí junio ou así non se sabe. Nunca chega. E isto é o que temos no pos da Diputación 2025. César? Nada, nós ímonos a abster porque son obras todas que sí, son moi necesarias, pero como sempre, como tampouco non somos consultados ni aportamos nada, tampouco nos ímos a poñer porque sí que realmente estas obras hai máis, pero
todas non poden facer. Eu creo que estas realmente son moi necesarias, están calquera delas. Non nos faz tempo, pero vais a probar igual. Ojalá tuveramos máis cargos para facer as que quedan. Claro. Charo? Vale, pois eu sí que quería preguntar unhas cousas. Quería preguntar que o único camiño que vai levar a aglomerado é o da aldea de Vilar, non? Sí, Sí. un cacho. Alcantarillado ou algo vai levar, porque vin por aí un montón de tuberías, todo... Non, vais a sanear. Vais a Se sanear. recollen esas pluviales, un día hai sobre todo aglomerado, procuramos recoller as pluviales, sí. Vale, que me parecen bastantes cartos Sí, pero... para a aldea esa. Ao resto, a aldea de Sabestre en Monzo, en Sabestre en Monzo tamén vai ir aglomerado? Non, No, non. vale. Non, porque senón non poderíamos facer máis que dúas, porque Xa, os cartos son os que son e estamos limitados. Ojalá poderamos poñer aglomerado en todas. Normalmente o criterio que estamos seguindo é nos núcleos, nos centros das aldeas, pois, poñer aglomerado. vale. E que constame que, bueno, que, por exemplo, ali en Monzo quedaron de arranxar tamén un camiño de arriba, onde baixan as pedras do monte. Sí, pero ali fai un cacho, Ali xa vai un cacho. Non Vai un cacho non tamén. só vai hasta o depósito, Claro, hasta onde había o problema. É que senón aquelo son cartos tirados, porque No, pero ali, se sigue aquel camiño así, todo o que se faga en 2 días queda outra vez levantado. Pero se Que sería vostede, quitar os cartos. se vostede mira o proxecto, xa ve que vai bastante arriba. Desde onde está a primeira entrada para a finca, pois vai hasta ali. Mediouse desde ali, sí. De feito, decir tamén que o tubo xa era unha cousa urxente, xa se lle canalizou a auga con un tubo moito máis grande, está feito. Pois a ver se eso soluciona un pouco o problema, porque realmente esa carretera ponse que non se pode andar por allá. Non, sí, houve que quererlles a limpar. Sí, somos conscientes. Bueno, dalle a noraboa ao señor Xuncal, porque, bueno, leva case 50% do posto do 2025 para a súa aldea. Ai, seguro. E alrededor da súa casa de cuadras. E, bueno, as outras 102 aldeas do concello, pois, bueno, teñen que conformarse co resto que lles toque, pero, bueno, é o que hai. Usted foi a ver a aldea esa que está falando? Foi na ver? Sí. Foi ver en que estado está esa aldea? Sí, sí. Home, nos... Ando bastante máis por trazo do que vostedes se parece. Non, pero alégrome. Non é, a ver, non vamos a entrar, non me tome a mal, non vai a ser a defensiva, por favor. Pídelle, por favor, non vayamos a ir a defensiva. Vou explicar. Habrá algún alcalde ou algunha alcaldesa que queira ter os camiños mal, que queira que por sistema ou por capricho meter esta aldea e aquela non. Habrá algunha persona que non queira ter os veciños o 100% contentos, sentarte aí e non ter un problema. Dígame usted, será normal eso? Quero pensar que non. Pois entonces, Pero eu tamén creo que está todo pensar dito. que igual que se podía compensar un pouquinho máis e repartir un pouquinho. Pero esa aldea, usted viu o trazado que é, o saneamento que leva. Unha vez que se fan as obras hai que facelas ben. Pouquinho a pouco temos que ir poñendo as aldeas dependendo do presuposto que teñamos. É que os cartos son os que son. Nada, oxalaste, eu estou deseando tamén ver a todo trazo, igual que a aldea de Vilar. Facemos o que desde a nosa humildade podemos. Eu creo que todos, eu creo que non pense que por vostede estar na oposición, pois parecelle que é por capricho. Non, nos facemos o que realmente podemos, o que realmente vemos que é super necesario, porque estas carreteras que van aquí non hai unha que podamos decir, oye, vai por... Porque está Xuncal, que parece que deixouse entrever que é porque hai ali un concelleiro. Por Dios, usted vai a facer unhas fotos á carretera. Bueno, como esa hai moitas, Claro, pero a todos non podemos chegar. Pero a todos non podemos chegar, sabe? Moitas e incluso, mellor, incluso peores, pero bueno. Xa, a todos non podemos chegar. Vamos a deixar... Pouquinho a pouco, pois Xa se aglomeraron algunhas outras aldeas onde non había concejales. E vas a aglomerar, que hai obras pendientes agora. Ahora mesmo hai obras pendientes do ano Quería pasado. agradecer, onde vayan a aglomerar, tras quería agradecer e A quen tamén lle teño que agradecer? as outras aldeas onde aglomeran, onde non se Agradecer as aldeas. as aldeas ou a persona. A mí agradecer, mo pois trae que agradecer tamén aos outros. No, porque usted é concelleiro, non por outra cousa. Xa, pero... E
E non teño nada que ir a Concello Non as levo, aldeas. levano os veciños, ou levano a xente que se sirve No, pola que non leva é o Concello, que é o que decide onde se paga ou non, non? Tiña che dar a miña gracias. O goberno, que sodes vos, sodes os que decidides onde se ejecutan as obras ou non, non? Entra nunha dinámica que non nos convén a vida. Eu creo que vamos a ver, é así. Se te centras en ir directamente ás persoas, era che mellor, home, era che mellor. Era mellor. Sí, era che mellor. Por eso fun directamente. A mí, non, onde a mí non. Onde a mí non. As cousas que te tens que centrar, non onde a mí. En que me teño que centrar? En mirar, pois, mirar que noutros sitios onde haxas que ser, onde haxa algún non problema, estou por vas, facendo. dis, De pois, feito, nesta creo que área son tamén o que máis necesitan estou numerado ou aportando. algo. De feito, creo que son o que máis estou aportando onde están os problemas. Sí, non, sí. Bueno, en fin. Nada, outra cousiña que quería puntualizar, que, bueno, isto me imagino que porque os proxectos ao final son copia e pega, pero, bueno, que podes mirar que hai algún detalle, algún error. De feito, hai, bueno, en concreto hai un logo de outro concello metido polo medio de algún dos proxectos. vou tomar nota para corrixilo, vale? Vale. Se non sabes en que proxecto é, non? Pois ahora mesmo non Vale, recordo, miramos. Mirade porque, bueno, Pero o camiño é noso, non? Sí, o camiño é noso, Vale, sí. vale. De eso non hai. Revisa no proxecto, dísme. Sí. Vale. Vale, tamén serve esta puntualización. Vale. Algo máis? Nada máis, Fernando. Jorge. Bueno, eu vou máis ter, as obras son todas necesarias, bueno, son necesarias. O que estou en contra é que se destinemos tanto para gasto corrente. Nós sempre o decimos, é unha animalada o que vai para gasto corrente. Aí podíamos facer moitas máis cousas. Eu entendo, claro, entendémoslo todos. O problema é Porque que hai que pagar a luz, hai hai que que pagar a pagar... cantidad que vai para gastos. Xa. Son 300 e pico mil euros. Xa, pero teño aquí os datos do Departamento de Servicios Sociais, precisamente por eso, por se alguén me preguntaba, porque podo asegurar que é o departamento que máis cartos leva. Mire, sin ir máis lonxe, o ano pasado, en Servicios Sociais, gastáronse 543.569 euros. No 2023, hai 2 anos. No 2024, 648.490, dos cales o Concello aporta 436.382 euros. E o ano 23 aportara 320.000, máis de 100.000 euros a maiores do ano anterior. Quero dicir, ese é para que este ano máis, porque temos aí o SAF e realmente o gasto corriente vai destinado a esas cousas, non se pode destinar tampouco, a interventora pode me corrixir, sabe perfectamente que ese gasto non podes meter en outras cousas. Sí, pero despois hai outros gastos que son desorbitados, o meu modo de pensar, alquiler de carpas, e baños móviles. Sí, eso sí, Cando o Concello non ten medios, habrá que adecuarse ao que hai. Habrá que apretar o cinturón. Priorizar. Sí. Bueno, vou máis ter, Vale. as obras son necesarias todas as que van aquí. Hai moitas máis que facer, moitísimas máis, e con moita máis necesidade tamén. E somos conscientes de que temos o Concello agora mesmo, porque choveu e todo, hai carreteras que están en mal estado. Somos conscientes, a evidencia non se pode negar, pero os cartos é o que temos agora mesmo. El número de kilómetros que tenemos en pistas. 600 kilómetros que temos en pistas, é verdade. 101 kilómetros cuadrados que ten o Concello e 600 kilómetros de pistas. É inasumible, é algo, non sei. Daqui a Madrid. É algo que é moi complicado. De feito, xa as de concentración estas, tanto de Benza como de Trazo, xa estamos metendo nelas tamén nos plans estos de Agadir, como podemos, porque xa as Zahorras están intransitables algunha. Perdón, podo facer un inciso, senón? Sí. Nese caso, tamén habría que ter en conta, por exemplo, os madeireiros. Xa estamos neso. Porque si é verdad que eu penso que se están, bueno, olvidando un pouco do que teñen que facer, e por parte do Concello, por recordarles que se les fan as pistas, pois teñen que volver a arreglarlas, obviamente. Non, están facendo. Bueno, os que detectamos están facendo.
a veces pode haber algunha corta por aí que non nos enteramos e que non sabemos nin quen foi, pero Alberto está facendo un moi bo traballo neso. A maior parte das mañás pásase controlando eses temas. Depois si ten aquí un aval, de feito arreglaronse algunhas. Alín Xabestre, Jorge Alín Bixou, Baixán Daci Bixou, viches que houve que levar ali Zahorra. E si, estánse, bueno, os que detectamos están moi exigindo que as arranxen. Bueno, algo máis? Pois procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? 3. Vale. O punto número 6 é a modificación de ordenanza fiscal da taxa pola recollida do lixo. Aquí, bueno, modificamos as taxas do lixo. Houve 2 alegacións que traemos hoxe aquí ao pleno. Bueno, unha delas é de Chalo, non sei se a queres ler, expoñer ti ou... Nada, bueno, eu xa expuxen na alegación, xa expuxen o que tiña que expoñer, xa manifestei a miña opinión, rexeitóuseme, obviamente, non esperaba outra cousa, pero bueno, penso que no concello onde as deficiencias neste sentido son tan notables, meterlle unha subida de casi 200 euros aos gandeiros entre casa e cuadras pareceme casi un roubo. Entonces, pues bueno, ante eso nada que facer, con lo cual, pues nada que decir a maiores. Bueno, o informe xa dicho claro, xa vexo que non leo. Bueno, decidimos desestimar porque, bueno, ainda creo que imos ter que subir máis, porque non estamos cumplindo a lei, creo que xa expliquei no pleno no que levamos eso. Bueno, a súa alegación é respetable, está no seu dereito e todo, pero a min o que me parece é que máis que unha alegación son unha serie de suxerencias que, bueno, que son respetables e defendibles, pero nos personalmente a min pareceme que máis ben é unha alegación política a nivel político. Entón, decidimos desestimala porque o informe técnico-económico así o sustenta e decidimos desestimala. Cando vostede di que sube a taxa do lixo, que ainda así non cumple ca lei, pero decide subila... Como todos os concellos. A mí os demás non me importan. Búsqueme onde a mí os demás non me importan, a mí importame este, que é onde estou. Entonces, cando usted di, no, subo porque non se pode escudar en ese motivo para decidir subir a taxa do lixo. Pareceme unha subida desmesurada. Non me podo escudar na lei, entón non me podo escudar. Non, porque se non a vai a cumplir, como se vai a escudar na lei? Pero cumplimos parcialmente, co tempo que habremos la cumplindo. Pero ahora mismo non a está cumplindo, entón como se pode escudar na lei se non a está cumplindo? Hombre, cumplimos a nosa parte. De momento, a ver, é que estás contradicindo. Porque, sí, porque usted di que lle parece un roubo o que lle poñamos aos gandeiros e ainda non puxemos todo o que había que poñer, entonces, se poñemos todo, imagínese. Pois se nos vamos ao que usted di, de que hai concellos que non subiron nada, hai concellos que subirían moito, pero hai outros que non subiron nada e incluso que chegaron a baixar. Non teño coñecemento. Tal e como están as cousas agora mismo e cos servicios que hai aquí neste concello, esa subida, pois eu non o vexo lógico, non o vexo xusto e así foi como... Como temos o servicio neste concello de recollida de enseres e voluminosos? Como temos? Bueno, pois... Te considera que mal? Mal, moi mal, bastante mal. É bastante mal, incluso a nivel de cubos de basura, de todo, de recoller cando se pode, de que eu a miña aldea é un día o cubo de basura está patas para arriba durante un mes. A ver, non me parece un servicio... Hombre, pois moitas queixas ou ninguna, a nós queixas non nos chegan. Eu creo que todas as queixas deben de chegar a vostede, porque a nós... Eu creo que se fai bastante ben, os voluminosos recóllense sin problema, os plásticos cando chaman tamén.
Non temos queixas. Digo porque me sorprende, porque realmente creo que non o estamos facendo tan mal. Pero, bueno, é a súa percepción, Opinións que non... é respetable como a nosa. Correcto. Vale. Nada, non sei se ten que dicir algo máis. Nada máis que decir. Bueno, sí, perdona. Iba a pasar a outra alegación, perdona. Sí, fala. Quería comentar, bueno, xa un pouco das dúas, que sí que mirei as dúas. No tema este da explotación gandeira, eu creo que non está mal. As explotacións hoxe en día, bueno, están ben. Se 150 euros ao ano lle vai desestabilizar a economía dunha explotación gandeira co presuposto co que se moven hoxe en día unha explotación. É co que se genera aí de plásticos. Claro, eu creo que é un pouco injusto, se cada ainda é un pouco escaso. Pero, bueno, está ben, agora foi así unha subida. Eu creo que non, calquera gandeiro que hai dous, creo que é ben xusto. Eu, nese caso... Foi consensuado con eles, ademais. Poden estar seguros que foi consensuado eu creo que con non teñen eles. problema en pagar esta cantidad, porque saben que tamén xa foi moito plástico. O que sí, eu pasouseme, non fixen a alegación, que tamén fala aquí na alegación de Charo. Tamén falaba, sí que non se puxo, pero sí que facer unha reducción para vivendas de familias con risco de exclusión social, aí sí que debe ser feito, porque a mellor unha casa que vive unha persoa, a mellor unha persoa só unha pensión pequena ou unha axuda, e ese sí que me parece un animalado de a costa como unha casa normal. Que pode, seguramente que hai casos que sí que supón máis que un gandeiro que paga 150. Sí, eu non digo que eso non lle se quedar unha volta, pero, bueno... Eu penso que, non sei, eso, en servicios sociais, a mellor sí que podrían fazer unha valoración das casas que podrían necesitar esa reducción. E despois xa falando do outro tamén, de paso, da outra alegación, bueno, igual algo de razón pode ter. Claro, agora, no que fala desta lei nova, porque, bueno, se rexe todo isto, sí que fala de que convén que cada un pague polo lixo que xera. Sí. Entón, sí que é verdade que é unha casa rural que bota máis de medio ano seguramente que vacía, está pagando o mesmo co no supermercado que xeran todos os días un montón de cartón e de plástico. Entón, bueno, se cada non é moi xusto, se cada unha casa rural xera menos lixo para unha vivenda normal, porque a mitad, a mellor dos días está vacía, e ainda os días que este ocupada, tampouco é que non creo que xere moito lixo. Pero, bueno, é unha opinión máis así personal, non sei legalmente. Bueno, Noutros concellos vexo que hai máis diferencia. Máis distinción de máis apartados. Aquí só temos tres, a vivenda, pastelería e marrondeiros. Igual habría que... Sí, igual que no tenemos la hostelería, tenemos locales donde se desarrolla una actividad económica. No tenemos la hostelería. Entra todo no mismo epígrafe. Sí. Claro, que tampoco hay tantos negocios, No. claro. Por eso. Non, e dai máis, porque llegan ali, poña 74, non extraño, con todo o trato. 74 negocios, sí. Entre grandes e pequenos pode haber, sí. Bueno, nada, era por comentar, non? Sí. Só un momento. Jorge? Nada que decir. Bueno, pois, como xa César falou da seguinte alegación, tamén se vai a desestimar. Por lo anteriormente dito, eso non quita que teñamos que dar unha volta á ordenanza, pero a ordenanza modificouse ese tema puntual. Habrá que modificar a ordenanza cando se faga, pois podes especificar por epígrafes
o sea, diferenciando un supermercado dunha farmacia, pero bueno, agora mesmo era o tempo que tiñamos, porque facer unha ordenanza leva un tempo, e perdemos a bonificación da Xunta, perdemos cartos. A interventora sabe que a mí, ela fixo estudiar Non, xa nos perdemos agora. E se perdemos agora con estas alegacións, perdemos, non fixo aí o cálculo. Un mes perdímolo, non. Teño que ver cando entra en vigor. Repito, eso non quita que non vayamos a modificar a ordenanza e poñela como hai que poñela. Por lo tanto, votos a favor a desestimación das alegacións. Sí. Sí. En contra, 3. En contra, verdad? No, Sí. abstencións, en En contra. contra. Vale. Moi ben. Bueno, os decretos, supoño, o punto número 7 é a conta dos decretos da alcaldía, supoño que os teñen, recibiron os decretos. Sí, sí. Vale. O punto número 8, mocións presentadas. Dúas mocións presentadas polo grupo do BNG. César. Sí, bueno, unha xa, bueno, podemos retirar, porque era polo tema da aprobación. A aprobación inmediata dun decreto individualizado sobre as axudas en materia de transporte, pero esa, como xa o aprobaron despois a semana seguinte, entón xa non cabe, xa non ten sentido. Entón a outra, paso a ler a outra. A outra trata do rexeitamento ao novo proxecto de reapertura da explotación mineira de Cobre San Rafael SL nos concellos de Touro e Opín. Paso a ler os acordos xa. Sí, pues teñen a todos, que teñen a todos. Sí, o acordo son, sí. Paso a ler os acordos xa. Primeiro, o Pleno do Concello de Trazo manifesta a súa oposición ao proxecto de apertura da explotación mineira tanto polas súas graves afeccións ambientais como pola hipoteca que suporía no desenvolvemento económico do Concello. Segundo, o Concello solicitará ao órgano ambiental a inadmisión da solicitude do promotor en base ao que recolle no artigo 39 da Lei 21/2013 de avaliación de impacto ambiental que di no seu punto 4 o seguinte: no prazo de 20 días hábiles desde a recepción da solicitude de inicio da avaliación de impacto ambiental ordinaria, o órgano ambiental poderá resolver a súa inadmisión por algunha das seguintes razóns. E a número C di: se xa inadmitise ou xa ditase unha declaración de impacto ambiental desfavorable nun proxecto sustantivamente análogo ao presentado, como é o caso. A terceira e último: sen perxuízo de todo o anterior, o Concello de Trazo presentará alegacións ao actual proxecto solicitando a súa denegación e presentándose como parte interesada e perxudicada por este proxecto. Bueno, este proxecto xa se presentara no 2017 e xa fora denegado, e xa houbera unha declaración de impacto ambiental desfavorable e agora volveron a presentar. Polo que informa aquí a xente que mirou o proxecto, é prácticamente o mesmo, como van, non sei se explica un pouco. E nada, pero de maneira estamos presentando aquí nos concellos da zona, en todos os concellos. E nada, está... Vale. Charo? Vale, eu vou a votar a favor da moción, ainda que, bueno, eu como representante dun grupo político local, pois preferiría que as mocións foran máis hacia o Concello de Trazo, pero, bueno, neste caso, pois, bueno, vou a votar a favor. Jorge? Eu vou votar a favor tamén, ainda que a Trazo non se afecta así directamente. É un tema que afecta porque... Ao medio ambiente. Sí, ao medio ambiente. Vai afectar moito ao medio ambiente. Bueno, nos... Estás, Jorge, sí? Sí. A ver, nos recoñecemos que seguramente afecta ao medio ambiente,
O que pasa é que este proxecto non é competencia dos concellos, eu entendo que o BNG o trae porque é unha moción de partido que, como ben dices, están representando en todos os concellos. Pero nós, por total descoñecemento de como está a situación, non sabemos que permisos teñen, non sabemos en que situación está, porque realmente é o que di César, eu sei que ese problema teñen desde fai moitos anos. Máis que nada pola falta de información que temos, non sabemos que clase de permisos teñen, ni sabemos, polo que pon aquí, bueno, que afectaría as aguas do río Ulla. Vai por diante que nós, todo o que sea que dañe o medio ambiente, pois estamos en contra, evidentemente, pero neste caso non podemos votar a favor por eso, por descoñecemento, porque realmente competencia os concellos non temos. Eu creo que é algo que terían que debatir no Parlamento, algo da Xunta de Galicia, por tanto, neste caso non podemos votar a favor. Bueno, é un caso que afecta a todo o mundo, agora está no plazo de alegacións. Moita xente que fan alegacións individualmente non ten. Pero xa teñen os permisos sectoriais, non sabes? Teñen os permisos de medio ambiente, todo, non sabemos. En que tipo de permisos? Non sei exactamente, agora sí que presentaron documentación, agora está un plazo de alegacións. Entón, agora, cando acaba o plazo, terán que avaliar as alegacións que se presenten e depois quitarán conclusións e farán a sentencia. Pero bueno, quer dizer, xa tuvo a declaración de impacto ambiental desfavorable, e se é o mismo, non sei. Si ten un impacto. Cambiaron aí, bueno, pues puxaron aí un pouco que iban a facer aí un parque pero que era a extracción de cobre exactamente o mismo. Entón, non sei se... O sea, non deberían de aprobarlo, non deberían de... Pero eu creo que aí tamén hai unha parte que está a favor, non? Eu, polo que me informei a raíz desta moción, que teño que ser sincera, non tiña moito conhecemento de como estaba o tema, parece que hai un sector que está pedindo firme, o sector a favor, non? Sí, supoño que habrá xente que terá un beneficio económico, entón non me importará cando hai cartos por medio, non me importa. Hai como o de Niveiro, unha empresa que o vieron a xente que ia facer un traballo ali, está a favor, claro. Ao final prevalece o persoal, pero non sei. Bueno, pois, nos, preguntando moito, non podemos votar a favor por eso, porque parecenos que non temos o conhecemento suficiente de como está a situación, nin é moita competencia nosa, por moito que nós votemos aquí a favor ou en contra, eu creo que non terán que ir máis arriba, batir no Parlamento. Sí. Pero, bueno, é respetable, eu entendo perfectamente que a moción de partido é normal que se traia. Votos a favor? 3. E en contra 7. Sí. Vale. E agora queda o punto número 9, que son robos e preguntas. Empezamos por César, BNG, por favor. Sí. Teño aquí unhas cuantas preguntas. Falamos antes dos contenedores. Como vai a implantación do contenedor marrón, do quinto contenedor este, que ten que estar este ano posto? O contenedor marrón para trazo nos consideramos que non vai ser moi eficiente, entonces imos poñer algo, en principio creo que 2, un no colexo e outro no algún restaurante que teña onde genere bastante orgánico e despois imos a tirar polos composteiros como ben falamos antes, en principio, porque o contenedor marrón para nós eu creo que non imos a cumprir. Claro, non sei a lei como se exixen. Sí, pero bueno, danos a posibilidade de que a través de composteiros envases para o aceite e poñer algún comunitario que podamos cumplir. Por eso, en principio, temos as solucións a pedir precisamente por eso. Vale.
Ruta de sendeirismo, outra vez, que xa falei desto varias veces. Bueno, xa se me dixera que estaba aí como había unha parte en Xabestre que había problemas. E, bueno, ainda agora que foi o Fitur, sempre, bueno, salimos aí con vídeos e todo, pero ao final, despois a realidade aquí non se asemella a eses vídeos que saben nas redes sociais. Entón, a ruta, eu creo que daquela empeñaste en que había que homologala, o que é necesario é ter a ruta para poder, bueno, transitala. Se non se pode homologar, pois xa se homologa cando se pode. Pero sí que acabala, señalizada, temos as señales aí xa preparadas, temos todo, pero como tomamos ese problema nese trayeto, a idea é modificar o tramo para que non pase, porque nós, se os veciños non nos deixan pasar, e aí hai que modificar o traxecto un pouquinho, en vez de salir onde salía antes, pois salir na Noia, é a idea. Claro, habrá que buscar unha solución, pero habrá que fazer, porque aparte non é un traballo costoso económicamente. No, eu creo que, claro, agora, despois de toda a protesta veciñal que levamos aquí no seu día, a idea é volver a falar cos veciños, non vai a ser que nos encontremos con un problema, e para iso xa paramos de outra vez na mitad, entonces a idea é volver a falar cos propietarios das fincas. Aí, como non está concentrado o monte, é un traballo costoso porque hai moitos propietarios. Entonces, pois, é un traballo que temos que facer, esa verdade. E cambiar o que é o itinerario, salir un pouco máis atrás. Pero, bueno, si temos proyectado facerlo. Pois, a ver, hai que dar. E se non se homologa, pois... Dentro dun ano, vou vir outra vez. O que digo este. Se robamos anos con esto. Podo decir? Sí. Si nos homologan, podemos publicitarla, que se nos cae un paseante y el seguro Non no cubre. Yo pongo lo malo. Publicítase boca a boca, Ela xurídica é vídeo que pasa. hai maneira de publicitarlo hoxe. Así a las ajachadas. É moi fácil, Si, desde o Concello. sin ser nada oficial. Esa que a xente o sepa e este listo para transitar. Vale, outra cousa. O tema do SAF. Como vai a lista de espera? Que aquí... Agora mirei onte, si, temos 7. 7. Si, 7 En que listas. grado? Pero son de grado 1. Grado 1. Creo que hai 5 de grado 1 e 2 de grado 2, creo que é así. Si. Botamos aí uns meses que non tiñamos, pero agora sí que temos. Vale, porque este tema, bueno, eu teño falado con veciños, clientes, con traballadoras, hai que parece que non está nada claro, hai cosas, porque ás veces nas casas dinlle que non hai cartos, entón que non lle poden dar horas. Despois, noutras dinlle que non hai traballadoras. Pois hai traballadoras que teñen poucas horas, que necesitan máis. Non sei, dependendo de quen me pregunta, é unha confusión aí. As traballadoras non saben ben como funciona o tema. Bueno, agora como está a licitación, o SAF está en fase de licitación, está subida a plataforma, pois supoño que, a ver, haberá un estudio deso, pero é posible que sea máis, a veces non, traballadores é verdade que a veces non encontran. Eu que non sei como fai a empresa, porque non é unha empresa privada, nós aí non nos metemos, non sei que criterio sigue para darlle unhas horas a unhas e outras a outras, non sei. Non sei, aí habería que falar ca empresa. Tens que explicarse. Digo xo pola xunta, polo que eu controla, non é meterme en nada. Ti, por exemplo, tes 3 en grado 2, que un leva 7 meses, outro 5. Como entra un grado 3, tens que dalo antes. Bueno, iso xa se Entonces a xente non o entende. Sabes? teñen prioridade polo grado, a dependencia que teñan. Sabes? Entonces dis ti, eu levo esperando 5 meses, pero que como che entra un grado 3, ese é o primeiro que tens que dar.
a xente non o entende, entendes? Porque ti buscas o tal, empezan a decir a fulanito deronllo a tal, e que non... Estamos limitados. Si, as traballadoras sociales, non falo das da empresa que non teño contacto con elas, pero moitas veces encontranse con ese problema, entendes? Que unha persona de repente, por poñer un exemplo, dalle un ictus, califícana de grado 3 e entra antes a de 2 que leva 5 meses esperando. Eso é moi difícil entendelo pa xente que ten unha necesidade, claro. Sí, claro. E nalgúna vez parece que pregunta din que non hai lista de espera, despois sai un caso, despois din que non hai caso, que non hai que estamos dependiendo de lo que cargue la Xunta. Hoy te dice la alcaldesa que non hai lista de espera e mañana entran 4 casos. De feito, ante cando mirei, creo que actualizan as listas o miércoles, creo que o miércoles. E ante cando mirei pola mañana ainda non actualizaran a lista. Igual xa temos hoxe nove, pero é que actualizan todas as semanas. Elas poden vos informar poden preguntar da preferencia ou de tal. Eu só quero deixar claro que desde aquí, desde o que é traballo social, están ás órdenes un pouco para a inclusión do que dispón a Xunta, sabes? Dos grados que non ten. Sí, e dos grados. Porque unha persona pode cambiar dun grado para outro nun día. Está. Bueno. Por aclarar, Sí, está perfecto. É que eu non sei. Todas as traballadoras que me están falando, están me preguntado, pois eu non sei. Claro, pero que así que non... Eso, asignar unha a outra é da empresa, Claro, é unha empresa privada, é o que digo, non sei que criterio siguen ni nada. Pero bueno, agora xa queda pouco para ver como resulta o concurso. Vale. Que xa vai ser outro incremento de gasto para o Concello. Que sale agora case 24 euros. Sí, bueno, está claro. Vai chegar un momento que... E dai van a baixar céntimos. O Departamento de Servicios Sociais é o que máis gasto ocasiona para un Concello e está ben. O sea, está ben que base, que iso quero dicir que se poñemos cartos é porque podemos dar unhas axudas aos veciños, pero a población está envellecida e cada día máis. Vale, outra cousa. Vou preguntar, a plantación esta de Belamide, que información tedes aquí desde o Concello? Temoslle paralizar a actividade, paralizouse desde o Concello. Sí. Agora está, xa depende de... Pero por que motivo? Por carecer de permiso de patrimonio. Porque aí tamén te van cortando... Sí, cando pasaron para a parte do Castro, do outro lado era agrícola, podían cortar, tiñan un permiso habilitante para poder cortar, pero no lado de patrimonio non. Estamos pendentes de feito, está o Seprona como que tamén. Vale. O sea, que pararan aí non sabía... Paralizamos desde o Concello. Hasta que presenten o proxecto e todo ben, non poden seguir. Se empezan así, vale, por aí. Non, nos lamentámoslo tamén, porque, parece ser que é na época de plantación, pero nos... pero... A lei hai que cumplir. Efectivamente, para todos, tanto para grandes... Adiante unha cousa, plantar en unha horta... Canto planos, Sí. Vale, nada, tiña tamén anotado a carretera de Oa a Igrexa de Chavestre, pero xa vai, sí. Xa vai a xente mo dixo. Sí, xa ten moita falta, pero xa fai moito tempo. Sí. Bueno, tamén está fatal, que pasei no outro día, que vai para da Chane... Pa aldea, sí, ese é outro que a ver como... Ten moita falta. Sí. Ali en Oa, a que vai pa aldea, mas a que colle despois hacia baixo por diante da casa que le de cantería, sí. Sí. Vale, outra cousa, campo de fútbol de Chaián. Está fatal o pillado na cantina,
canalón de xa falaron dele que vin ao colexio que hai estudiante da cantina, os usuarios están fatal. Bueno, se pasa sobre isto tamén, como está. Sí. E outra cousa tamén, que isto non sei se pode ver algo ou non, o que é a erva tamén está bastante defectuosa ahora. Digo que, bueno, se pode mirar, se en alguma ocasión pode haber unha subvención ou así da Diputación para arranxar esa erva, con que non lle supoña moito gasto ao Concello, vamos. Pois, sempre estaría ben. E despois, que tamén xa hai anos que reclamei, que non entendo por que non se fai, non se fai unha ordenanza de uso dese campo de fútbol. Dese, sobre todo, cuidar dos outros, pero xa que nese hora non hai ali equipo propio da parroquia, para fazer unha ordenanza, para poder cobrarlle, polo menos, bueno, como sea a ordenanza, entendemos, pero polo menos aos equipos ou entidades que veñan de fora, que poidan pagar a que se poida cobrar para fazer este mantemento que, claro, supoño que o Concello é un gasto que, sobre todo, bueno, está a andar as rapazas e os rapazes Entrenan ali. do Remón e tal, Vai a relación. están lle dando algo de uso, pero bueno, non é como se for o propio club ali, entón, claro, supoño que non quererá gastar moitos cartos ali no campo, pero bueno, os cartos ao final nunca chegan. Pero por eso digo, vai unha ordenanza e se vai cobrando aos equipos de fora, porque por aí adiante todos os equipos pagan. E os campos de fútbol en Santiago, en todos os sitios. Entón, podería ser fazer ingresar algo para ver este mantemento. E de repercutir tamén ao Concello. Pois, nese campo, bueno, a carretera de Oa, xa digo que somos conscientes, porque intentaremos buscar a ver se conseguimos aprobar unha subvención da Xunta ou a ver como podemos facer, porque tamén está bastante mal. Respecto ao campo de fútbol de Chaián, estaba mal utillado, pero está peor, porque o día do temporal levaron máis da mitad da tela. Estamos pendentes de que chegue o panel Sánchez, para se vais a tellar. Imos a tellar as gradas para que non chova adiante. Bueno, estamos, xa está pedido, pero parece ser que eso tarda un tempo, dixéramos que viña onte. O 10. O sea, falamos con Florentino, que pediu-no, que chegaba agora en breve, en canto chegue, poñémolo. Pois totalmente de acordo no que di, evidentemente. Os vestuarios están... Temos que, claro, tamén pedimos un presupuesto o viernes pasado no vestuario, saber se podemos dar unha man, polo menos, a decentarlos un pouco. Con respecto á erva, pois é algo que tamén estou pendiente a ver se consigo que unha subvención a que podamos cambiarla, porque está moi queimada. De feito, agora o caucho xa non se lle pode botar porque sale todo por lados. Máis que nada porque agora están entrenando ali os nenos e nenas do Rosmón. Bueno, hai bastante actividade nese campo. E os maiores tamén. E os maiores tamén van. E a ordenanza, pois temos toda a idea de facelo, o que pasa que, claro, para poder cobrar agora temos que poñer o campo un pouco decente, porque tal como está, casi é imposible. Entonces, a idea é, pois, poñelo decente e facer unha ordenanza e poder cobrar os equipos de fora. De feito, chamaron de varios equipos que querían ir a xogar aí. Dixo que non, porque, a ver, en principio, sin cobrar, xa tapa o noso. Bueno, é toda a intención de poñelo ben. O que pasa que, claro, temos 3 campos de fútbol. Para un concello como o noso, o de Rosmón está fatal, de erva natural. Ese campo leva un gasto importante. Tamén hai que arranxalo, non drena. De feito, hoxe hai que botar area porque non se pode xogar como está. Bueno, dentro das nosas posibilidades imos facendo pouquinho a pouco sobre a marcha e sobre conseguir fondos para facer esas cousas, porque con fondos propios é complicado.
Teño esperanza o miércoles, creo que da semana que ven, teño unha reunión co Conselleiro de Deportes, unha das cousas, bueno, levo as instalacións deportivas todas, a ver hasta onde podemos chegar. É así, e despois faremos unha ordenanza, porque ese campo sí que é verdad que, cobrando un pouco, pois igual nos axudía, polo menos axudamos a manter. Sí, sí. O sea, equipo de Santiago. É algo que temos que... campos. Sí, pero, bueno, ahora tal como está, primeiro temos que pillar instalacións algo decentes e despois poñernos a cobrar. Vale. A ordenanza pode seguir preparando. Sí, hai que facelo, sí. Vale, outra cousa. Ali en Berreo pediron xa varias veces, xa é a primeira vez que o trago aquí, facer unha conexión ca vía verde, porque ali, claro, na ponte que hai é para os coches, pero non se pode pasar andando, casi porque non ten nin a 100, nin a 0, non ten nada. Entón, está a vía verde do outro lado, pero non hai para ir a pé, ou seja, unha conexión para ir andando, non? Sí. Tampouco para conectar a vía verde con trazo. Porque a ponte vella esa está feita un desastre todo, non sei se nin sequer xa non mirei, non se pode utilizar ben, pero... Non sei, non, aí que non vou por aí. Entón, non sei, habría maneira de fazer unha pasarela ou algo para cruzar andando. Deso xa falei, pois, precisamente en Fitur, estuve falando con Antonio Leira, que é un dos que está aí, e comentei se habría alguma posibilidade de que a vía verde conectara con trazo. E quedoume de mirar, a ver, mirar o tramo que hai, canto había, e, bueno, non o descartou, bueno, caso da Diputación, a ver se podemos conectar eso, sería moi bo para nós. Ele incluso dicía en Verdía, pero, bueno, mellor era ali porque xa colle máis tramo do Concello noso. Claro. É unha zona que se presta para iso. Pois precisamente falei con... Sí, falei, a mí tamén me dixeron, por eso falei con ele e dixenlle se había unha posibilidade de poder traer atrás para nós, xa que non temos nin camiño inglés, nin camiño de nada, vamos a ir un pouco fora de todo, pero van a ver que me din. Pero cabe unha posibilidade, seguramente. Vale, outra cousa, Pexón. Outra vez, trouxe non no anterior pleno. Díxome que non se podía facer. De momento non. Non se pode facer o que son un parcial, sí que se pode facer. Non, podes facer, pero en canto entregan os títulos de concentración de lanza e de trazo, porque senón afecta aos núcleos. Estamos pendientes deso, e despois habría que modificar. Unha modificación parcial, é eso. Eu... Exclúe esa benza e a trazo, ou se é outra... Por eso son as modificacións parciales. Pero excluir, nos podemos excluir. Que dirán os vecinos? Claro, se ahora mesmo non se pode facer, eu eso preguntei, e si que legalmente sí que se pode facer, a modificación parcial é para eso. Se hai, pues neste caso, están entrando en a concentración, pois exclues esas dúas parroquias. A ver, a concentración parcial eu penso que non tardarán moito, porque en teoría iban a entregar os títulos o ano pasado. Espero que non tarden moito. Nos, se lle dicen que non levámoslo no noso programa, é algo que temos un interés importante neso porque a xente está nos protestando e é normal. E se queremos que trazo medre, temos que empezar por aí. Se pode obrar é que os nosos vecinos e veciñas poden facer, os fillos poden facer unha casa que non nos marchen, iso é verdade. Pero, bueno, eu creo que canto tiñamos que ter de edificación, 10%. O problema... que aí non me hagas contestar porque os destrozo la tal. Si no tienes... É algo que se xa falamos as dúas, se non tes o 10% do que temos agora mesmo aprobado, construído, a Xunta non nos vai a deixar. Pero, bueno, hai algunha zona que si hai o 10%, en algunha zona temos, en algunha zona. Entendedes, neste plan, ou sea, nós temos unha determinada cantidad de suelo para crecer. Pero que pasa? Que a xente queda no mesmo sitio. E se non conseguimos
un 10% de todo o que temos para construir tíranse para atrás. Esos son os criterios que pon a lei. Eu só falo deso, Si, pero por encima un pexón que a vida dun pexón din que é 10 anos, e o noso non ten. O noso non ten 10 anos. Se fora un pouco máis, se tuvera máis anos igual, sí, pero así. Pero, bueno, hai zonas no Concello que si o 10% edificouse, en algún sitio, sí. Ese é o problema. Eso é o que di a lei. Eu só conto o que di a lei. Está claro que nós ímolo pedir. Non só temos, pedir ímolo pedir. Porque é algo que penso que temos que pelear todos, sí. Sí. Yo vengo aquí a poner os inconvenientes. Disculpad, pero... Neste caso fai ela da oposición. No, porque, claro, las cosas que tienen, que sé que tienen un amparo legal, pues yo os las digo, las decisiones luego son vuestras. Pero ese tema se lo tengo comentado a Fina, porque claro, no... Yo le tengo que comentar lo que dice la ley. Luego vosotros tenéis que negociar como políticos. Todo se negocia, todo é negociar. Pero estamos perdendo tempo porque se nesa parroquia está a concentración, pues faise a parcial, se son peso, a parcial se para excluir, bueno, por concentración ou por lo que sea, unhas zonas. Entón faise o resto, faise a facer, despois cando se acaba a concentración, acabase as parroquias que quedaron aí. É para ir avanzando, porque senón a modificación destas sabes que leva... Sí, leva un tempo, leva. 5 anos. O plan é volver. Parcial. Claro. Parcial, esperando. Claro. Pois intentaremos. Mais. Outra cousa, me dixeron antes, ali na Alberto do Lengüelle, e nas tronadas estes que houve aí atrás, bueno, houve unha avería no alumeado público. E foron a arranxar, pero agora baixou a intensidade da luta moitísimo. Se explico, e ten unha explicación. E sei que van a presa que os empregados ali que foron fazer a reforma deixanlle que escribese cousa do Concello, pero es que non... 8 anos de garantía. Son unhas farolas que se fundiron. Fundíronse ali, creo que 16, enchean... En total hai 76 fundidas do Concello. A tormenta fixe moito daño. E esas farolas teñen unha garantía pola empresa que é unha fase de alumbrado do IDAE, e entón teñen unha garantía. A ver, hai que mandalas a arranxar a fábrica. Mentres tanto, hai que poñer outras farolas. Entón, as que hai ahora mesmo son provisionales, son unhas farolas que puxa a empresa para que non quede toda a oscuras. Pero, bueno, que van a volver as outras a... Claro, non teñen a mesma potencia porque non son as mesmas. Pero a explicación é esa. Cada uno moi pouquinho. Si, de feito enchean... Da empresa de xaño, pois sería no Concello que iba a xar a intensidade. Sí, de verdad. Ahora non regulamos la intensidad da luz. No, pero explíquelle que é iso, que se queimaron as outras e en canto estén arranxadas as cambiamos. En Chean, de feito, hai varias que non se puxeron que non chegaron. Entón, dixen que as puxeran alternas para que non quedara todas escuras. Pero o problema é que se fundiron 70 e pico en todo o Concello. Van na fábrica, porque teñen unha garantía, como ben di María José, de 8 anos. Vale, está lle digo, non se pode. Outra cousiña, que se dixera tamén outra vez, pintar as líneas das carreteras. Agora para o inverno, iso é moi importante, porque cando chove e hai néboa, é difícil conducir, sobre todo de noite. Pintar o máximo que se poida, que vai aquí para Chean, hai un cacho sí, un cacho non. Isto en todas, o que se poida facer porque facilita moito a conducción, tanto cando chove, de noite, agora no inverno, sobre todo. O que se poida facer, pois... E unha última cousa, que unha medida me preguntaron hoxe pola mañán, eu sei que din algo desto, pero non sei, non recordo
o local social da Lei de Barreo, eu creo que en algún lado, non sei, non ato algo, que vea unha axuda para rehabilitar os locales. Non, pode ser que o lera eu. Meteuse agora para unha subvención de pintado, o que é a escola unitaria. Solicitud. Ou a outra, é unha solicitud, sí que viu, sí, solicitouse, sí. Pero é a solicitud. Sí, ahora, É unha solicitud. unha solicitud, unha subvención. A ver se espero que non la den. Vale. Porque ali hai dous locales, pero refieres a escola unitaria. Sí. Ese é que metemos para unha axuda, sí. Se lle comunicou tamén a asociación de vecinos. De feito foi a través deles, bueno, porque sempre suelen dar máis puntos. E metémoslo a través de que se tramitou desde aquí. Metémoslo a través, sí. Preguntando que había aí, pero non sabía. Sí, pois Pero foi... é solicitud, se por agora, avísalle. Que non... Hasta Que non fagan planos, hasta que non se vai todavía. á xunta, pediuse á xunta. Vale. Como se rehabilitou tamén o DO, pois é algo así. Vale, por a miña parte nada máis. Charo? Vale, eu vou facer unha pregunta que me fixeron, a verdade é que eu desconozco a resposta, entonces, por eso vou a preguntar. Creo que xa preguntei unha vez. Acabou-se de poñer as bombillas LEDs? No, quedan ainda. Todavía Quedan parte do Concello sin poñer, sí. Sí, porque esa subvención non a dan e estamos pendientes a ver se podemos conseguir poderla. No, quedan máis fondos para terminar. Sí, quedan. Polo cálculo que nos fixo a empresa que ten a auditoría feita, quedan sobre 300, 400 mil euros para rematar todo. Hai parroquias que non están. Vale. Outra cousa que me dixeron este día, que a ver se podería, aquí en campo, poñer unhas bandas rugosas de un lado, o sea, bueno, ao principio no final, dependendo por onde se veña, porque, bueno, parece ser que pasan coches un pouco, bueno, con máis velocidade que deberían, e, bueno, hai medo que cualquier día xa hai unha desgracia. Entonces, pois... Sí, tamén me fixeron chegar a min as queixas, pero esa carretera da Diputación. Sí, pero bueno, falar con eles. Falar ca Diputación para que puidesen, para importante, facelo antes de que pase nada, porque despois as lamentacións chegan tarde. Sí. Tomamos en consideración e transmites a Diputación. Vale. E despois, pois xa que César falou da escola unitaria, recordei que outro día tamén estuve vendo a escola unitaria da Lidabrea. Bueno, a escola antigua, a escola bella. Aquilo está caendo a cachos. Non habría alguna forma de poder dispoñela para facer algo ou incluso chegar a vendela e ter ingresos po Concello? Se non se vai a actuar, non hai maneira, non? Vender es imposible. Aí sabe máis a seguridade. Vender es imposible. Ou, bueno, Es dominio público. Disponerla de alguma maneira non se pode facer. Yo claro, pensar en aquelo... mantener, porque tienen un centro ya social. Sí, bueno, pero quero decir que é unha pena que un edificio que está construído non se pode. Las casas, escuelas, los centros sociales y demás no se pueden vender. Porque aquilo vai acabar caendo. De feito, outro día cando salí estaba alerto, estaba... Ni idea, pero... rotas, está aquilo feito desastre. Me sorprendí por eso, porque bueno, vender es imposible. Desconozco a lei nese sentido, co cal, pero bueno, por eso preguntaba. O sea, veu unha mente agora que César falou das cosas. Sí, estamos pouquinho a pouco, sobre todo non, os locales que se están usando, como sempre dependemos, por desgracia, do presuposto, estamos intentando nas parroquias mellorar todos os locales sociales a través de subvencións. O que pasa é que, claro, como vendí a secretaria en Benza, xa teño un local social que é o que usa o da Brea. Xa cambiamos nas últimas eleccións, non? Sí. Xa foi no local social novo. Estabas usando nada máis para as eleccións e xa cambiamos polo Estado. Claro, pero bueno, aquela foi a escola que fun eu de pequeno. Entonces,
Da que está a escola bella, que eu fun de pequena ali a unitaria, está, a verdade é que está ruinosa, está rota, está as ventanas rotas, as portas estaban abertas, que non sei se... Bueno, en fin, é unha lástima que non se pode aproveitar para outra cousa, verdad? Pero bueno... O dos recursos para o Concello era boa cousa, pero se non se pode... Podíamos meter en os locales e apuntar os outros. E, bueno, eu despois quería preguntar tamén polo tema da finca esta de Vilamide, que polo que vim paralizouse o 21 de xaneiro a todo oficio o Concello, polo que entendín. Despois dos informes da nosa técnica. Foi a primeira vez que se atuou do oficio desde o Concello para paralizar unha obra así dunha inversión de fora? Desde que eu estou aquí, creo que sí. Sí, pero bueno, non sei. Agora non me lembro, eu non veña desde que eu estou da alcaldesa, penso que sí, porque tampouco nunca se dou a millor, non sei, eu que eu sei. Non me acordo agora de tal, sí, el que se cargou el Castro. Está grabando, pero bueno. Pero non digo nombres, en Rastande ou en... Non, en Ilustrobe. Aí tamén, sí. Sí, claro, es que hai cousas que non... Ou vou chamar o Seprón. A ver, eu digo porque somos conscientes de que todos aquí sabemos que houve outras irregularidades e que non se atuou de oficio. Entonces non sei por que a uns sí e outros non. Non chegamos a todo o oficio outro día, o Castro quedaba... Están ali os carballos, que as polas abaixo, e se vai ao longo, porque nos recorremos toda a finca, se vai ao longo da parte da iglesia, a ver se tamén que iban a cortar, porque non sei por qué, poden primeiro por abaixo as polas, depois cortaban. Eu creo que a intención que era esa, a nosa obrigación é iso. A ver, estamos falando de 80 e pico, casi 100 hectáreas de terreno. Estamos falando dun plan de cultivo que non... A partir de 10 hectáreas teñen que pedir un permiso. Sí, a ver, é que para cumplir, estou de acordo que cumplir ca lei ten que cumplir todo o mundo, pero todo o mundo por igual. Pero non sei a que se refiren noutros casos. Non sabe, a ver si que sabe. Claro. A ver, é necesario que yo comente, é necesario que yo diga. Pero digo, non sei. Eu creo que mesmo aquí, na aldea de Campo, houve un caso, non? Na aldea de Campo. Aquí en Campo houve un caso, non? Non sabe. Non, bueno, constame máis, trouxen a pleno unha pregunta, preguntando quen era a persoa encargada de vigilar as obras. De vigilar as obras para que se viera que todas ten licencia. Constame que despois si se actuou, pero non se chegou a demandar. E constame tamén que se seguiron as obras, o sea, as obras seguiron sin problema ningún. Sin licencia? Sí, correcto. Entonces, imagino que igual que o sabía eu, que o sabrían vostedes, digo eu. Entonces, pois eu pregúntome por que nuns casos si se actúa e noutros casos non. Pregúntome tamén se non habría outra maneira de lidiar con isto sin chegar a estos extremos. De non paralizar? Non, a ver, si... De non paralizar, o sea, negociar con... xa se intentou, non, cando paralizamos xa levamos... Non pense que foi dun día para outro, non. Xa cando cortaron o carballo, usted creo que pode ver nas redes sociais o que pasou co carballo de Vilamide. E xa antes deso xa se falou con esta xente. Non temos nada en contra de nadie, ao contrario. É unha empresa que ven para aí, que generará o seu empleo e tal, pero nós temos que... É un impacto medioambiental importante. É unha empresa que, cambiou unha empresa ou dúas que venen a invertir no Concello. Pero que non temos ningún problema no momento que teñas permisos pertinentes, que plante, que sigan ca actividade, non temos ningún tipo de problema. Pero estaban cortando... A minha pregunta é, máis que nada, por que nos outros casos non se piden os permisos ou non se exigen os permisos en este... Eso de que non se pediu a licencia, eso habrá que demostrarlo, hai que verlo. Se hai un edificio sin licencia ou unha casa sin licencia, que parece que se... imagino que ahora exagerar, Mirarei. Non sei que...
En todo caso, non sei se me quere dicir que fixemos mal paralizando a actividade, pero non nos quedaba máis O que remedio. digo é que todo o mundo cumpla a lei por igual. Sí, é verdad. É dentro do Concello que se promova Sí, sí. eso, obviamente. Sí, bueno, usted dime que sigamos o criterio para todos, non é o que quero dicir. Vale, sí, é verdad. Sí. Isto é seguro que van a seguir, van a plantar e todo, pero cando teñen as cousas ben. Nós non temos nada en contra de que veñen para aí, ao contrario. É unha actividade que ven para o Concello que para nós é bo. Correcto. É unha empresa grande, ademais, que vai generar moitos postos de traballo, polo que vi. Ojalá que sea así. Pero, bueno, as cousas hai que facelas, ben? A parte, aí, a ver, hai uns carballos que é importante. Había o carballo ese que falaron, pois generou un revuelo a nivel social que ben se ve, que a xente, a ver, entonces, que non pasa nada, se ten as cousas ben, poden seguir a actividade sin problema ningún. Pero no momento que presenten os permisos pertinentes, nós, por a nosa parte, non imos pedir impedimento. Vale, pues, en principio, pola miña parte, nada. Jorge? Bueno, sobre este tema, vou ser breve. Sobre este mismo tema. Aquí actuaste moi tarde. O Concello non 4 meses, o Concello non ten moita potestade aí. Pero sabedes que estaban traballando sin permiso nin nada e deixados pasar 4 meses a que sigan traballando e todo. Non, eles para a parte de arriba, para o que é o suelo agrícola, podían facer, tiñen permiso. Sí. No suelo agrícola poden cortar. E autorizan. É unha finca privada. Claro. Si ten a finca 3.000 carballos, vanlle autorizar que corte. Ven a plantación, porque eles xa levan aí traballando Ya, pero 4 meses. pueden, Pero poden. Aí o que falla son os permisos de patrimonio natural e patrimonio. Non señalar os carballos que cortan. Porque aí a finca ainda foste no outro día, o 21, dino por aí. Non, foise antes, foise bastante. Cando se acercaron a patrimonio. Nos levamos falando, intentando que fagan as cousas ben. De feito, eu falei con un dos socios e comentoume que no Castro non iban a cortar nada. A sorpresa miña foi que pasou 21 pola mañá. Teñen 100 metros Están cortando. de afección os gastros. 200. 200? 200 metros. Pois, correcto. Entonces, ese día foi cando non sabíamos tampouco moi ben se tiñan permiso ou non, agora podiuse ir a pedir. Entón, hai unha parte, porque eso son varias fincas. Sí, son... partidas por os Non sei se son 3 ou 4. Unha delas non podría plantar, entón. Parte dela, da zona afectada, non podría plantar. Ten que respetar as distancias aos regatos, e respetar a distancia ao castro, e respetar a distancia á iglesia. Iso é o que ten que facer, respetar as distancias e ter os permisos pertinentes para poder cortar. O carballo, lamentablemente, polo que a nós nos deixaron desde o medio rural, porque nós, repito, o Concello non ten potestade, nin temos autoridade para decirle non cortes este carballo. Os permisos tiñas a medio rural, e nós notificamos a medio rural. Ou nós falamos con medio rural, no suelo agrícola poden cortar. Potestade tedes. Outra cousa é que... Cando se ve que está habendo un atropello por aí, pois... Xa fixamos fácil. A ver, que a empresa está ben que veña para aí e que traballe. Non, senón non temos nada, ao contrario. Que se respete as normas que hai. Claro, non temos nada en contra. Ao contrario, nós non imos a paralizar unha actividade que vai ter beneficio para o Concello. Mais agrícola. Por encima agrícola, claro. Iso non. E repito, no momento en que metan aquí todo por registro, este todo correcto, para diante. Supoño que non tardarán moito porque parece que a época de plantar é agora. Despois, pasando aí cerca desa finca, vi no medio do monte unha pista asfaltada. Unha pista asfaltada que vai por medio do monte. Temos as aldeas por aí. Por medio do monte? Donde? Ali no campo do tiro. É Zahorra. Ah, é Zahorra. É Zahorra, Jorge. É Zahorra gris. Sí, é a da subvención de Agader. É a da subvención de... Por aí está faltado. Sí, é unha Zahorra boísima. Pasoulle máis xente, eh? Sí, pasoulle máis. Sí, pasoulle máis xente. É unha Zahorra moi boa. Sí, quedou moi ben.
Pereza horra, De todas maneiras é moito gasto, como a pista secundaria é as vías Pero son principais cartas que che dan, pero son cartas porque che dan para as pistas de monte, non podes É usarlo para unha explotación. Há acceso a explotacións. Claro, Hai outras niveis de acceso a explotacións que... Tamén se fixe unha parte en que ten Morlán. máis tránsito que ese. En Morlán fixose unha parte desa subvención, pois fixose ese cacho e fixose unha parte no Pedrido, en Morlán. E logo non podes volver a actuar en 5 anos. Efectivamente. Teñen determinadas limitacións para poder... Pago 100% a Xunta. O Concello non... O Concello paga o IVA. Pero a verdade é que quedou ben. Sí, sí. Despois, o tramo aquele de Barreo que está afundido, ali non hai previsión de facer nada ainda, non? Sí, Sí. sí, está licitada. Sí, non sei, en canto mellora un pouco o tempo, iso sí, esa está... vai pronto. Despois aquí... Refires en Carabelos, sí, non? Fala da iglesia que está o esquerda. firme... Sí, Si non se fai un muro Sí, de contención. unhas colleras. Ah, sí, están... Sí, aquilo está peligroso. Presentaron unha baja que non... Sí, estamos Que el resolvendo técnico porque non la va a justificar, porque é unha burrada. hai unha empresa que presentou unha baixa temeraria importante e temos que resolvela, pero vai... Pero está ya... Sí. Está nesa fase. Despois, lendo os decretos, din aquí un recurso dun funcionario que pedía, non sei, que quero saber o que pedía. E vou ver aquí. Solicita como tempo de descanso a conta das súas vacacións. E denegaste as solicitudes. Non sabes que vai vos. Que quería coller un día de vacacións? Unha semana... Non quero. Unha semana, do 23 ao 30, mira, a ver se funciona. Sí. Non digas o nombre. No. Do 23 ao 30, non? Do 23 3 de maio ao 30, sí. Denegouse por necesidade do servicio. Pero ela que solicitaba os días de vacacións. Sí. Pero aquí pa unha cosa. Sí, bueno, porque está redactado, sí, José. Pero son vacacións. Solicitaba eses días e foron Sí. Denegáronse por necesidade do servicio. Despois do tema da protección civil, e cando van a cursos por aí desplazamientos, abonada de algo por desplazamentos, Sí, houve xente que trouxe tickets, houve xente que non. Hai unha persona que trouxe un ticket dun curso de... que había que pagar que era un título, que non me acordo que era, que xa fai tempo. Hai unha persona que temos aí... Só parece que non... Temos aí unha factura sin pagar, bueno, porque hai que falar con ela, que eu creo que son... Vale. Pero sí. Sí. O resto que foron a cursos pagouse a dieta pertinente, a comida, e máis levaron o coche de protección civil. Falando disso, imos facer para a semana unha reunión. A semana? Sí, vou convocar despois. Despois tamén un rogo aquí, cando nos falta un médico de cabeceira máis dun día, a veces non somos os de trazos que pringamos sempre e quedamos sin médico. Había que... Isso é unha lucha. Porque sempre nos toca a nós. Non hai en todos os lados. Non, hai máis concellos, pero... Si, porque nós cando imos a unha comunidade... hai onde sacar médicos sin ter que pringar sempre traz. Protestamos, pero... sempre hai que non hai médicos. Pero ao mellor hai en algún sitio centro médicos que ten 10 médicos de cabeceira, ao mellor non menos... Sí, ese non sei o criterio que exigen tampouco, pero sí que é algo que temos, ese problema temos fai moitos anos. E cando vemos a vacacións... Protestamos sobre ese lei de... Non, protestamos, sí, e chamamos, pero... Outro rogo, aquí desde o pai, queixase de que non se lle respeta a señal, a plaza que ten ali señalizada. E iso que están as señales, pero... Poñámoslle primeiro pintado baixo amarillo, ahora poñámoslle unha señal grande que se ve ben, pero non hai maneira, ou temos que ter ali o vigilante municipal toda a mañá. Igual se houver a posibilidade de pintar unha máis. Non respetan unha, despois ainda callen as dúas, Jorge, eu creo. Eu creo que... Dígase de verdade. Non, porque, de verdade, mira que lle poñamos esa señal, e hoxe dixen aquí, poñámoslle unha señal, nada. Non hai maneira. Sí, para que chovendo, que alguén que deixar un neno pequeno que vai que sacar das sillas. Sí.
Sí, no, ese problema temos de sempre. Pero ou mandamos para ali a Alberto Mendes que é a hora de entrada dos nenos, ou senón, para Pero que ademais son a horas distintas. Sí, cada un, iba a decir, porque claro, cada un, a veces un sala a 1, outro sala a 2:30, outro sala a 3, e non dispoñemos de vigilante municipal de toda a mañá. Eu creo que é a única solución, porque as señales non respetan. Despois outra pregunta. Preguntaron aí por a sociedade de Viano Grande, eso nin corazón, non? Eso, aí temos que facer forza a todos, porque eso falei o outro día ca diputada de obras, eu creo que imos ter que ir alá todos non, pero bueno, eu máis un representante da Diputación, porque eu falei con ela e dixo, bueno, a ver que podo facer e tal, pero non, eso depende da Diputación. No seu día viñeron ver, pero non tivemos resultado ningún. Eu outro día falei con ela, encontrei na noutra reunión, e dixen, mira, nós levamos un ano e pico esperando por isto, agora o que imos facer é, a través do noso técnico, mandar outra memoria valorada, pedir cita con eles outra vez e levala a memoria. Porque aí había unha memoria. Sí, pero agora hai que actualizala, porque os precios agora xa non corresponden para nada, porque pasou tanto tempo que agora os precios non se corresponden, sabes? É algo moi necesario, iso é, a mí iso asusta un pouco porque hai moita xente maior que é o problema. Incluso falaban tamén aquelas do Candelo que están tamén feitas de hai moitos anos de restauradas. Sí, pero bueno, se conseguimos que nos fagan primeiro el Viaño Grande, eu creo que é prioritaria, porque ali ne teñen algo, pero aquí non teñen nada. E nestas curvas se morrera aí unha persona, creo que fallamos, non? Pero, a vez a Diputación nos dá unha resposta, que é importante para todos. Despois, houve moitos daños por a tormenta, por as riadas que houve. Moitos. Ali na Palmeira foi tremendo, non? Ali foi moito, sí. Entrou un raio pola chimenea dunha casa, pudo ser moito peor. Mataban ali ao lado nunha nave, un susto. Non, é que se sentiu en todo... Decía que ya nada baixo. Sí, sí. Sí, de feito houve que chamar bombeiros, que empezou a ir a chimenea por dentro. Tuvo moita suerte, ali foi onde se queimaron a maior parte das farolas que eu digo, na general queimou as farolas todas. Ali na área recreativa a riada fixo moito no futuro. Na área recreativa, pois, se son sincera... Vai aparecer, porque as casas hasta lá abaixo non se pode pasar estaban ainda. Non, é que non se pode pasar, ainda está o río, con o domingo. aparecerá. Levaría algunhas mesas, levaría algunha ponte, non... E as madeiras do caseto van as portas a estar tal, porque estaban na agua. Eu creo que... aparecer, sí. Eu creo que ali debeu causar, sobre todo a O río estaba un dos días que vin eu, estaban as casetas na agua. Como espectáculo, era moi bonito, pero... O da Palmeira houve suerte, tuvemos suerte, de que non pasou ningún coche daquela, porque os cascotes da chimenea saliron todos para a carretera. Bueno, non pasou nada, daños personales, é o importante. Vale, por último, unha pregunta. Ao pleno ven todas as altas que por nacemento... Sí. Sí, O pleno. parecen poucas. O pleno non, a No, xunta pleno de non, goberno. nos decretos. Pero si nos decretos, Ah, sí. sí, nos decretos, xa te entendí, nos decretos. Sí. Porque aí falta un entonces, falta un decreto. Sí? É cercano a mí. Ah. Debería estar en algún decreto, porque aí E non aparece neste? Pero se neste pleno no anterior non... Pois é importante que o veamos de alta. Pois dillo... Unha carta que recibiu miña viña ben a dirección, máis que nada por... Ah, pois... Claro, é que non... Se sei de quen fala, Jorge, sí. Vale, pois xa está. Sí. É que os expedientes... Dirección ou algo, entonces, máis que nada por... Vale. No, pois é importante que o diga porque... Dixe o nombre do pai ou da nai, porque non podemos poñer a nombre dun menor. Entendes? E ao mellor despistouse, quero decir. Eu non vi, no pleno anterior non vi, e xa vi o pleno anterior, en este non vi tal decreto. Pois, normalmente van... Eu pensei que eu decía porque naceron poucos. Non. E logo ainda se pasa na xunta de goberno. Me refiro que igual está na xunta de goberno polo uso decreto. Igual está na algunha xunta de goberno ainda, non sei. Pero miro o horario que a persona que leva o padrón. Non ten prisa. No, bueno, ten, que un habitante máis...
Un habitante Sí, máis é verdad. importante para nós. Pero que chame, coño. Claro. Que chame, non No, pero tal está, porque o que pago de está. Houve un erro de algunha cousa, porque está, agora que eu sei, sí, porque sei no dos servicios sociais. O que pasa que tuvo que haber algún problema. Eu, na carta que chegou a casa, non vi na dirección. Pois sería por eso, porque estar está porque... Outra parroquia ou algo así. Está porque o vi meu. Agora que me di, sí, porque mirei, ainda esta semana, creo que foi o martes. Mirei os nenos, suelo mirar así os que nacen e tal, porque logo se miran. Por desgracia logo se miran. Non algo máis, Juan? Eu, nada máis. Bueno, pois, sin máis, levantamos a sesión.